a seguinte presentación con traballo conxunto da profesora María Rosario Soto Arias do Instituto de Enseñanza Secundaria Eusebio da Guardia da Coruña e do profesor Luis González García, profesor de Lingua Española da Universidade da Coruña. Eles fixeron un traballo moi importante no campo porque son autores dun artigo de hai moitos anos sobre o galego de Pardo Bazán publicado no ano 2000 non recordo se era, non era Cadernos da Lingua, era a revista de Filoloxía Galega, bueno, unha revista e tamén na revista de Filoloxía da Universidade de Coruña e ten traballos tamén sobre fraseoloxía de construccións populares do galego e do castelán. Creo que vai facer unha presentación, xa vas ler o texto e ti vas manexar o PowerPoint que xa está aí. Moitas grazas. Boas tardes. Neste traballo que aquí presentamos, queremos dar a coñecer algún documento que nos axude a entender o xeito en que Emilia Pardo Bazán facía uso de sucesos cotiáns na elaboración da súa obra literaria. Por motivos de tempo non poderemos estendernos no apartado teórico, a bibliografía sobre este aspecto é considerable, senón dar algunha pincelada grosa sobre a cuestión. Solamente será necesario sinalar que a documentación que ofreceremos está relacionada con tres facetas ben coñecidas da produción pardovaciana. A utilización na súa obra literaria de sucesos e acontecementos ocorridos de maior ou menor alcance, o que está relacionado ca súa tarefa de xornalista. A importancia que a autora concede ao tema da crueldade. E tres, a exploración xeográfica e social da cidade da Coruña en toda a súa extensión e capas, o que Varela Jácome denomina visión plural da Coruña. Estes tres aspectos conversen nun documento que agochado no arquivo do antigo Instituto de Segunda Ensinanza da Coruña, agora e aquí, queremos presentar. Marina Mayoral estuda nun artigo publicado por esta casa a relación existente entre noticias que Pardo Bazán comenta na prensa, noticias moitas veces relativas aos sucesos violentos e a profunda alteración e manipulación a que a somete cando, ás veces moitos anos despois, as utiliza como material literario. Este é o caso do documento que imos presentar, un caso máis desta apropiación por Emilia do que a realidade lle proporciona. La piedra angular, publicada en 1891, é unha obra importante na narrativa pardovaciana. En opinión de Varela Jácome, cerra o período de adopción de procedementos naturalistas na autora. Para outros autores estudosos, xa se apunta a influencia da narrativa rusa decimonónica. Para outros, en fin, sinala a transición. A obra comeza presentándonos a Telmo, o fillo do verdugo da cidade, rapaz estigmatizado por esta condición, vaga solitario desprezado pola cidade. Nun destes percorridos en rumbo pasa por diante dos matriculados no Instituto de Segundo Ensino, que nese momento están xogando entre clase e clase no terreo situado detrás do cuartel de infantería ao que dá o instituto. Os rapaces necesitan alguén, un pandote, con quen poñer en práctica un xogo novo, o asalto a un castelo. Leo. El asalto del castillo de San Vintila no era realizable sin que existiese un héroe, dispuesto a sacrificarse para mayor diversión y recreo de los demás. Hacía falta un pandote, y nadie lo quería ser, todos aspiraban al lúcido puesto de asaltantes. Fin. A presenza de Telmo, máis aínda dada a súa condición, soluciona o problema. Diríxense ao castelo de San Vintila, descenden o rochedo que conduce a él, beben na fonte do Santo e xa no escenario do seu xogo comezan a pedradas ao asalto ao castelo, que Telmo debe protexer e protexe longamente para vergonza e desesperación dos asaltantes. Pero ao cabo, as pedras caen sin compaixón sobre o infeliz rapaz que queda inconsciente tendido no chan. Leo. Literalmente. Los chicos, sin consultarse, se inclinaron para coger cada uno su piedra y sin concierto, a intervalos desiguales, hicieron el molinete, lanzaron el proyectil, Telmo inmóvil, sin descruzar los brazos ni poner en práctica sus acostumbrados medios de defensa, sin correr por el aldarve ni descolgarse buscando la protección del muro, aguardaba. ¿Cuál de aquellas piedras fue la que primero le alcanzó? La escrupulosidad histórica obliga a confesar que no se sabe. Probablemente le tocaron dos a un tiempo, una en el brazo izquierdo, otra sobre una oreja, junto a la sien. Y tampoco se sabe por obra de cuál de las dos abrió los brazos como el ave que quiere volar y se desplomó hacia atrás, precipitando en el vacío. Fin da cita. O episodio ocupa o final do segundo capítulo e a totalidade do terceiro, o que dá conta da súa importancia no plan xeral da obra. O documento que queremos presentar narra un episodio semellante ocurrido en 1863 no Instituto de Segunda Ensinanza da nosa cidade.
O Instituto de Segunda Ensinanza da Coruña foi fundado tras varios intentos fracasados no ano 1862. Foi un acontecemento importante na cidade. Como sede da institución foi adquirido e rehabilitado o vello Palacio dos Marqueses de Camarasa, situado na rúa Herrerías, onde hoxe se atopa o Colexio Público Cidade Vella. Para a organización do novo centro foi comisionado don Carlos Muñoz Barroso, tamén catedrático de Economía Política da Escola de Comercio, agregado ao instituto daquela. Este centro, que presentaba deficiencias, foi trasladado no ano 1890 ao edificio que hoxe ocupa o seu herdeiro, o Instituto Eusebio da Guarda. No Eusebio da Guarda consérvase, pois, o libro de actas do Consejo de Disciplina dese antigo instituto. Un libro que chegou ás nosas mans cando nós, unha servidora en concreto, formábamos parte da dirección do centro. E aproveito este momento para agradecer á directora, dona Isabel Ruso, agradecerlle as facilidades que sempre nos deu para investigar no arquivo. O mencionado libro de actas está formado por un caderno de 100 folios numerados dos que se utilizaron os 25 primeiros. Xustamente o libro inaugúrase co documento que aquí transcribimos, poucos meses despois da apertura do centro. Este primeiro Consello de Disciplina, celebrado 14 de febreiro de 1863, orixínase por unha pelexa a pedradas levada a cabo por alumnos do instituto. A véspera, e leo textualmente do libro este de actas, en la mañana del 13 del actual, entre 11 y 12 de la misma, el señor presidente dijo que hallándose en el citado día un considerable número de los alumnos de este instituto reunidos en la entrada principal de dicho local, habían algunos de ellos pronunciado palabras que por sus condiscípulos fueron consideradas en el concepto de ofensivas, dando estas lugar a que se originasen contiendas entre todos los que se hallaban presentes, y resultando por último la formación de dos distintos bandos que representaban los alumnos de estudios generales y de aplicación al comercio de este establecimiento, que acto continuo y siempre alterando se dirigieron al fuerte de San Amaro y de esta manera situados emprendieron una refriega arrojándose piedras unos a los otros y la que se convirtió en una pelea de bastante gravedad, después de haber pasado el citado fuerte de San Amaro y no a gran distancia de la Torre de Hércules, ocasionando todo esto que los alumnos de estudios generales, don Francisco Prado y Espino y don José Ubieta y Echeveste, recibieran heridas, siendo las del primero de alguna gravedad. Ferro. Interrogados os participantes na pedrea, o Consello acordou un castigo exemplar para os xefes de cada banda. Falló que debía condenar e condenaba a don Eduardo Díaz y Copos, etc. Hasta 8 nomes propios con apelidos. Pues condenados a 8 días de encierro en el establecimiento, sin salir a su casa, pero asistiendo a las clases. O suceso causou un gran alboroto na cidade. Leo literalmente do libro este de actas de castigo. En la población no circulaba otra voz, ni se escuchaba otra conversación que los chiquillos del instituto han matado a un compañero suyo a pedradas. E iso por varios motivos. O feito de que un dos rapaces implicados fora ferido de certa gravidade, sendo dado por morto. O día seguinte non foi posible interrogalo porque ainda estaba inconsciente, segundo leemos na acta. 2, pola severidade do castigo, 8 días de encerro no centro, sin posibilidade de sair do mesmo, máis que para asistir á misa e a imposición da cinza, pois o feito sucedeu en vésperas do entroido. 3, pola situación social dos alumnos implicados, pertenecentes a coñecidas familias, as únicas que daquela podían custear os estudos dos fillos. Tal é así que os pais dos alumnos sancionados recorreron o castigo ante o Consello nun primeiro momento e, desestimada a solicitude, acudiron a instancias superiores, o que obrigou o Consello de Disciplina a celebrar outras 3 sesións para corroborar o fallo. Para iso foi encargado un informe a unha comisión dos membros, polo que temos datos suficientes dos antecedentes do suceso e das consecuencias. Así sabemos que os pais recorreron ao reitor da Universidade Literaria de Santiago para que levara unha instancia a raíña. Sabemos que as pedreas eran frecuentes diante do centro. Sabemos que o motivo do enfrontamento era a rivalidade entre os estudiantes das dúas seccións do Centro de Estudios Xerais e Aplicación ao Comercio. E fíxense que este suceso ocupa 11 folios dos 25 utilizados no libro de actas. A seguinte sesión do Consello terá lugar xa por outros motivos 4 anos máis tarde. En total, o Consello reuniríase 15 veces en 50 anos de uso. Coincidencias entre os textos. A adolescente dona Emilia, sin dúbida, tivo coñecemento isto sucedido acaecido tan cerca da súa residencia e que afectaba a familias coñecidas. A noticia puido ser revivida aínda máis polo feito de que o seu fillo primoxénito, Jaime, era alumno do instituto no momento de la elaboración de la piedra angular. Por certo,
pudemos acceder ao seu expediente académico con excelente aproveitamento académico. Da comparación entre os dous textos, podemos sinalar tantas coincidencias que é necesario recoñecer que os feitos ocorridos están na orixe da obra literaria. A semellanza dos personaxes que interveñen na acción, os rapaces do instituto organizados en dos bandos, os estudios xerais e a aplicación ao comercio dunha banda e, no caso da obra literaria, os encabezados por Instituto Taconer, alias Cartucho, e Froilán Neira, alias Edison. A gravidade das feridas sufridas, que nos dous casos casan provocan a morte de algún dos afectados. A semellanza da localización do suceso. Dona Emilia detalla na obra con exatitud o lugar onde se sitúa o instituto, onde están xogando, o camiño que seguen os rapaces cara ao Castelo San Amaro, co seu anexo a certa distancia ao Sao de Polvorín, o cemiterio, a capela e a fonte do Santo, a praia, o mesmo percorrido que realizan os alumnos reais sancionados con 8 días de encerro, ca diferenza de que estes non penetran no recinto fortificado, cousa perigosa e innecesaria para o seu propósito, pero substancial na obra pardopaciana. É o motivo do xogo é asaltar o castelo. A este respecto, só cabe salientar a modificación toponímica que realiza a autora. San Amaro convértese en San Vintila. As modificacións nos nomes toponímicos é unha constante de Emilia Pardo Bazán. Ela mesma indica en diversos lugares que utiliza este recurso para librarse do realismo servil e para ter maior liberdade creativa. A toponimia de la piedra angular coincide en gran medida con outras obras marinedianas, pero, como imos ver, estas modificacións están suxeitas a certa lógica ou motivación. A rúa Rego de Agua, por onde vai a Auga Regos, que é onde vive o doutor Moragas, convértese na rúa Arroyal. A actual Praza de María Pita, tamén chamada Praza do Derribo ata 1876, por estar levantada no derribo das fortificacións que protexían a cidade alta, actualmente dicimos bella, convértese no Páramo de Solares. O descampado, hai que dicir, porque este é un dato histórico, distribuíase realmente en solares, e así consta, en solares para a súa urbanización. Se consta, por exemplo, na Guía de la Coruña de Coumes Gai de 1877. O terreo onde as tropas realizaban as súas prácticas e xogaban os rapaces, o campo da Estrada, en fin, convértese no campo de Belona, que é unha deusa celta da guerra, en paralelo ao campo próximo de Marte, onde con anterioridade realizaba as súas prácticas o rexemento de artillería e que ainda hoxe na Coruña actual se segue chamando así. Como vemos, todo ten certa motivación. No caso de San Vintila e San Amaro, a motivación lévanos ás afastadas terras do Carballiño, o Pazo de Vanga, no que Emilia pasara tempadas tras o seu matrimonio con don José Quiroga e Pérez Deza. De feito, o Pazo de Vanga, se non erro, falla a miña memoria, era a herdanza da nai do Quiroga. Próximo ao Carballiño está o concello de San Amaro, santo de dubidosa existencia real, como sucede con San Vintila, que é tamén un santo de orixe popular, local, e que non figura no santoral. Era un eremita do Nove, moi venerado en varias ermidas da zona, onde incluso se atopa o seu sepulcro, en Santa María de Punxín, un sepulcro analizado e estudiado in hilo tempore polo académico Ángel del Castillo, e tamén profesor no Sebe da Guarda, pero brevemente. E do que, sin dúbida, unha estudosa do folclore como ela, Emilia, non podía ser descoñecedora. A vinculación San Amaro-San Vintila é, pois, un caso de traslación entre santos venerados na mesma bisbarra Ourensá. E ata aquí chegamos, miñas donas e meus señores. Creemos que esta pequena contribución axuda a mostrar como a nosa autora aproveitaba materiais da realidade para construir a súa obra. Gracias pola súa atención. Gracias, claro. Moi rápido, ¿no? Bueno. Pero bueno. Espero que se me entendera. Bueno, eu creo que sí, eu sí.